Muy buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy vamos a hablar del transporte en la ciudad, exactamente del transporte por carretera en A Coruña. Tras el anuncio que se hacía de 4 jornadas de huelga, ya se celebraba una el pasado viernes, otra tendrá lugar en la jornada de mañana. De esto, de la situación, de cómo se desarrolló la jornada del pasado viernes o de cómo se presentan las siguientes, vamos a hablar esta noche con el representante de la CIGA de Transportes en Ferrol, con Xavier Rodríguez. Muy buenas noches, Xavier, y muchas gracias por venir. Que tal? Boa noite. Grazas a vos. Como comentaba, dabais a conocer este paro de 4 días de huelga repartidos a lo largo de este mes de diciembre por parte del transporte por carretera en A Coruña. ¿Qué es lo que hizo que decidieseis tomar esta medida? Bon, a decisión ven derivada directamente da situación de inmobilismo na mesa de negociación. O convenio está, digamos, paralizado desde o ano 2020 e despois de retomar, digamos, as reunións coa patronal para intentar levar adiante unha negociación de boa fe, como establece a lei, pois foi a propia patronal a que despois de 4 reunións acabou, digamos, paralizando a negociación, non dando ofertas que se poidan considerar como serias por parte da parte social que estamos na mesa de negociación, ao punto de que a última oferta, digamos, de suba salarial foi de 1,20%, o cal estaría por debaixo da metade do IPC esperado para o ano 25. Entón, ao final, esa situación é a que deriva, digamos, na situación de bloqueo de inmobilidade na mesa e o que fai que as centrais sindicais decidiramos tomar, digamos, opcións de carácter sindical para intentar desbloquear esta situación. ¿Cuándo fue este último encuentro? O último encontro foi a primeiros do mes de novembro, que foi esa última oferta, digamos, do 1,20% que provocou a ruptura, digamos, na negociación. Eu entendo que esa oferta por parte da patronal, eles evidentemente sabían a reacción que iba a provocar na parte social, porque non é admisible, claro. ¿Y cree que lo hicieron por tanto aposta? Iso habería que preguntarlo a eles, pero si me preguntas a min, a miña opinión é que entendo que de algunha maneira nas negociacións sempre hai que tensar a corda sin rompela, digamos, hai que ter esa habilidade negociadora, pero esa oferta evidentemente sabían perfectamente que non hayamos nin sequera contemplar. Evidentemente vimos de un convenio que leva paralizado tanto tempo, onde ademais digamos, da eiva salarial tamén cabe entrar a regular por fin, dunha vez por todas, unha problemática, digamos, histórica do sector, que son os tempos de conducción, tempos de descanso, regular a xornada das acompañantes tamén. Hai moitísimas cousas das que falar, evidentemente. Digamos que o tema salarial é preeminente e o que sabía a patronal perfectamente que non íamos consentir é asinar unha suba salarial que estea por debaixo do IPC, provocando a perda de poder adquisitivo de todo o persoal afectado. Claro. Con respecto a esto, ¿qué es lo que solicitan? Bueno, como ben dixen antes, a parte, digamos, da partida salarial, sí estamos a buscar poñerlle o cascabel a ese gato que falaba antes de regular de alguna maneira un pouquiño máis efectiva e máis concreto, que son os tempos de conducción, tempos de descanso, tempos de espera. ¿Cuál es la situación a día de hoy y qué es lo que solicitan con respecto a estos tiempos? Ben, a día de hoxe hai certa liquidez, digamos, no entendimento dos tempos, porque non é algo que estea perfectamente definido no convenio colectivo, e non o que queremos precisamente darlle unha redacción que dea menos escapatoria a segundas interpretacións. A día de hoxe, aínda con todo, é legal e está dentro do regulado no convenio que un chofer de transporte de viaxeiros conduza 12 horas ao día, o cal nos parece excesivo. Jornada laboral, 8 horas, recordemos. Efectivamente. Entón, claro, nos o que entendemos é que incluso as políticas desde o Estado español, do Ministerio de Traballo, están contemplando a posibilidade de reducir a xornada laboral, e este convenio está, digamos, anquilosado nunha lógica totalmente extemporánea a día de hoxe. ¿Qué solicitan entonces, por tanto, con respecto a la jornada laboral?
Pois o que solicitamos é que os tempos de conducción efectiva en principio o que é a rebaixa dos tempos de conducción efectiva. Efectiva se refiere sin contabilizar esos parones de descanso. Correcto. Nos entendemos que a normativa legal xeral, digamos, establece que todo aquel tempo que o traballador, que a persoa traballadora este a disposición da empresa é tempo efectivo de traballo, e agora mesmo, tal e como está redactado o convenio, non é así. É dicir, a esas 12 horas de conducción se poderían sumar tempos de espera pois, que ao final farían unha xornada que nos entendemos como abusiva. Evidentemente a patronal non quere entrar a tratar este tema, pero si finalmente volvemos a negociar, o que sí que eu diría que sería o lóxico que por parte da patronal síamos en boa fe negociadora e non o que fixeron na última reunión. También hablan de jornadas laborales que se han vuelto más hostiles. Sí, a ver, hai que ter en conta que o transporte de viaxeiros pois, ten unha, digamos, unha faceta de atención de cara ao público que, por exemplo, pois, o transporte de mercadorías non o ten. Entón, ao final, o feito de que tamén é certo que as últimas licitacións dentro, xa falamos da nivel galego, están provocando un malestar nos usuarios, posto que o servizo veuse degradado desde estas últimas adxudicacións, entón, evidentemente, todo ese malestar cidadán e todo o malestar do usuario e usuaria acaba pagando a persoa que está levando o autobús, evidentemente. Donde también señalan que esos, cuando se deja algún usuario en tierra y no se sube al autobús, señalan que no es culpa de ellos. Ben, evidentemente todo é interpretable, nos entendemos que cando si se puidese definir ou tratar de un caso puntual e extraordinario, poderíamolo entender. O que creo que toda a cidadanía da comarca de Ferrolterra sabe perfectamente Pues que son non... numerosas las informaciones que hemos dado en los informativos de gente, numerosas personas, no una ni dos, se han quedado en la parada. Constantemente, e non é prato de gusto estar esperando un autobús e velo pasar. Sobre todo si tienes que ir a trabajar y a lo mejor no llegas y no lo coges. Correcto, e que ao final un transporte público de calidade é o que tamén vai en beneficio dunha mobilidade sostible dentro da cidade. Parece que aos poderes políticos non lles interesa en exceso, digamos, dar un servizo fiable e de calidade. Ao final é do que se trata. E claro, evidentemente, hai que ter en conta que estes traballos deste convenio colectivo hai categorías que teñen unha responsabilidade moi alta. Son xente que está levando persoas nun vehículo dun custo considerable, teñen que ter unha formación, teñen que ter, digamos, unha cualificación profesional que eles cada día ven menos retribuída e menos recompensada económicamente, posto que, bueno, ao final, o salario mínimo interprofesional está subindo, está, digamos, situando o limiar de abaixo cada vez máis arriba, e iso o que provoca que as tabas salariais deste convenio en concreto cada vez sexan menos atractivas para profesionalizarse neste sector, cando despois ainda encima é a propia patronal a que moitas veces chora porque non hai profesionais no sector. Evidentemente, hai nos que retribuir. ¿Cómo veis también esa situación? Por lo que vemos por usuarios, se quejan de que muchas veces quedan en las paradas, y también hemos visto imágenes de cómo un autobús está colapsado con la gente por mitad de los pasillos. Sí, incluso se chega a esperpéntica situación na que é legal que haxa xente nos pasillos. Legalmente, coa lei na man, en determinadas casuísticas, sí. Entón, atopámonos outra vez na dicotomía habitual de que legalidade e xustiza non van, digamos, no mesmo barco, non? Ese é o problema. Por otro lado, también hablan de que quieren reflejar en el convenio la jubilación parcial. Sí, é outra das eivas históricas do sector, porque, bueno, en fin, outra vez teño que facer referencia, digamos, á deriva estatal onde a nivel do Estado español si se está empezando a intentar regular o asunto de anticipar a xubilación en sectores penosos, perigosos, tóxicos, etc. Aínda que pola nosa parte interpretamos que é máis un brindis ao sol, que levamos, digamos, publicado, que leva o Goberno de España publicado ata agora,
pero sí é certo que hai que ter en conta que non é o mesmo, por poñer un exemplo, ser abogado que ser albanel, ou non é o mesmo traballar nunha oficina que traballar conducindo un bus con estes tempos de conducción que ademais acabo de comentar. A responsabilidade das vidas que se levan detrás, a responsabilidade no traballo fai que entendamos que hai no que regular de alguna maneira no convenio colectivo tamén. También hablan de falta de relevo generacional. Sí, evidentemente, claro. Como dicía antes, é unha consecuencia directa de que o sector económicamente cada vez é menos atractivo. A xente vaise buscando as favas, como se di coloquialmente, noutros sectores que salarialmente e que incluso a nivel en condicións de tempo de traballo e condicións sociais están mellor, claro, evidentemente. Volviendo a ese tema de pasajeros que se quedan en la parada del autobús o que hay esos pasajeros que están en el pasillo, ¿qué medidas dirían que podrían solucionar esto? Ben, ao final, eu entendo que, como todo nesta economía de mercado capitalista na que vivimos, pois todo depende dos cartos, é dicir, canto maior sexa a dotación económica das licitacións, e canto mellor estudadas estean tamén os seus propios pliegos, pois ao final eso redunda directamente nun mellor servizo. Señalaba que estos últimos años ha empeorado la situación del transporte. ¿Han reducido la partida económica? Yo creo que no, que más o menos estaría igual, bajarla no sería así. Non, o que pasa é que si é certo que, bueno, o custo da vida vai subindo, e sobre todo que agora mesmo, digamos que a compañía, por exemplo, por poñer un exemplo que é además, digamos, a máis prevalente no sector, a compañía Monbus ten unha situación agora mesmo moi preeminente no sector. É dicir, se podería chegar a interpretar incluso pois, que ten a sartén polo mango. Agora mesmo as licitacións están dadas, incluso, como ben sabedes, hai varias sentencias acusando a Xunta de Galiza de monopolio por outorgar sempre as licitacións casualmente ás mesmas empresas, e agora mesmo prácticamente todo está manexado por dúas grandes empresas que son o Grupo Alsa e o Grupo Monbus. Entón, claro, ao final, o feito de concentrar todas as contratacións ou case todas as contratacións en dúas compañías tamén provoca, de alguna maneira, este tipo de casuísticas, porque ao final teñen a sartén polo mango, entendemos que tampouco a autoridade, digamos, sancionadora por parte da inspección da Xunta tampouco está actuando coa dilixencia que nos desexáramos, porque ao final todo isto, como ben dicía antes, redunda nun usuario descontento, nunha usuaria que ao final acaba pagando co eslabón máis débil, que é a persoa que ten diante, que ven sendo o chofer de turno ou a chofer de turno. Vamos a hablar de esas jornadas de huelga. Como señalaba anteriormente, la primera se celebraba el pasado viernes coincidiendo con ese puente, ese lunes festivo. El comienzo de estas jornadas de huelga se ha decidido un viernes porque es un momento de mayor afluencia. Sí, é dicir, evidentemente nos o que procuramos cando convocamos unha ou varias xornadas de folga é, digamos, afectar ao servizo, porque o que pretendemos é elevar a pública toda esta problemática, que ao final é unha información moi nicho, é dicir, sabémola a xente que estamos na negociación de primeira man, parte do sector, unha gran parte do sector tamén é coñecedora deste asunto. Ao final temos que ter en conta que na provincia da Coruña hai perto de 2.000 persoas traballadoras afectadas por este convenio, o que significa que hai perto de 2.000 familias afectadas polo convenio. É dicir, si hai parte da sociedade que é coñecedora do tema, pero a única maneira que se ten a hora de, digamos, de exercer a acción sindical, a maior das accións sindicais que existen, que son as xornadas de folga, intentar poñelas de maneira que se faga, digamos, que afecte o máximo posible ao servizo de transporte de viaxeiros, tratando de penalizar salarialmente o mínimo posible tamén ao persoal afectado. Hai que ter en conta que o día de folga evidentemente non se cobra, entón pois temos que ter, digamos, a precisión cirúrxica necesaria para poder facer as cousas da mellor maneira posible e ao final ter a máxima repercusión social posible. ¿Cómo discurrió la jornada del pasado viernes? ¿Cómo foi? Ben, a verdade é que de xeito maioritariamente pacífico, a maioría do persoal afectado pola folga secundou a folga, chegando incluso a casos nos que as propias empresas, incluso os servizos mínimos,
por orde directa da empresa, chamando aos choferes, dixeron non arrisques, que hai piquetes por aí, eu non sei que clase de reputación terán ou teremos neste caso os piquetes, pero a verdade é que o seguimento foi total e salvo algún caso extraordinario e puntual de algún tipo de roce con algún usuario, etc., o resto transcurriu con total normalidade e cun apoio, digamos, do sector moi maioritario. Prácticamente eu diría que aquí na comarca de Ferrol que foi prácticamente total. Vamos a la jornada de mañana, viernes 12 de diciembre, se celebra la segunda jornada de huelga. ¿Cómo se presenta? Y para aquellas personas que nos estén escuchando, ¿qué hacer? ¿Hay servicios mínimos? ¿Cómo se plantea? Sí, a ver, evidentemente a Xunta sempre, digamos, aproba uns servizos mínimos para dar cobertura ao básico, digamos, durante o transcorrir da xornada de folga. Sí, os servizos mínimos están postos. Agora ben, eu o que non podo é, digamos, poñer a man no lume polas empresas que queran, por precaución, ou, digamos, eu non sei se por un exceso de sensatez, habría tamén que preguntarlle a eles, pero pois que as empresas, digamos, que paralicen de motu propio unilateralmente eses servizos mínimos. Servizos mínimos hai. O que sí que che podo dicir é que na xornada xa pasada de folga, houve unha gran maioría de servizos mínimos que tampouco tiveron lugar, pero repito, por ordes directas das empresas. Por lo tanto, prevén que la jornada de mañana sea similar a la del viernes pasado, con esa participación en la que decía. Sí, esperamos o mesmo seguimento e digamos que o mesmo transcorrir pacífico. É dicir, nos o que xamais plantexamos é unha xornada de folga de alta belixerancia. Nos sempre solicitamos á cidadanía afectada, entendemos que hai unha afectación, entendemos que evidentemente isto move as vidas das persoas e entendemos que o único que solicitamos é pois que a xente camiñe nos zapatos da xente afectada por este sector, é dicir, que fagan un mínimo exercicio de empatía e que entendan que a esta situación e a estas convocatorias non se chega de maneira gratuita. Con respecto a la jornada del pasado viernes, también se concentraban frente al edificio administrativo de la Xunta. ¿La previsión es que mañana también se vuelvan a concentrar? Sí, en principio temos plantexada a mesma concentración, a mesma hora no mesmo lugar, pois polo mesmo, é dicir, ao final hai que facer todo tipo de accións que visibilicen esta problemática, porque senón, valga a expresión, gañan os malos. É dicir, temos que intentar involucrar a toda a cidadanía. A cidadanía sí se sinte involucrada como usuaria, porque sí entende que hai un perxuízo constante, xa non na convocatoria de folga, senón polo que viñamos falando antes, senón porque o propio servizo veuse deteriorado nos últimos anos. Entón, sí que pedimos ese pequeno exercicio de empatía para que comprendan que do outro lado hai unha serie de persoas traballadoras que están afectadas por este tema e que, bueno, en fin, ao final, simplemente eso, que o entendan, que comprendan que non é baladí, que non o facemos gratuitamente. Quedarían otras 2 jornadas más, a mayores de la de mañana. ¿Qué días y por qué esos días? Ben, a terceira xornada sería o luns día 15 e despois o venres día 19. Son as xornadas que temos plantexadas de folga desta primeira, digamos, volta. Fixemos unha convocatoria de 4 datas, evidentemente aproveitando que o desplante da patronal tivo lugar prácticamente antes do Nadal, pois finalmente, pois o que dicía antes, non? Ao final hai que elexir con moita precisión e con moito criterio que día se vai á folga, pero de entrada temos plantexado eso, o 15 e o 19, e en todo caso barallamos a posibilidade en xaneiro de que se a cousa non ten, digamos, se a negociación non se reconduce adecuadamente e non nos atopamos a esa patronal que nos gustaría atoparnos con disposición a negociar de boa fe, pois plantexámonos en xaneiro convocar unha folga indefinida. Por el momento, tras la celebración de esta primera jornada de huelga y a espera de la de mañana, ¿ha habido algún avance por parte de la patronal? De momento non temos constancia de que haxa ningún contacto, digamos, coa xente que participa directamente na mesa de negociación. Sí que entendemos que o feito de facer unha convocatoria de 4 xornadas de folga fai que a propia patronal o tome con certa, digamos,
paciencia, non? Porque hai que ver, ou supoño que da outra parte, na outra beira do río, terán que estudar, digamos, a afectación deste conxunto das 4 xornadas de folga e actuar en consecuencia, claro. Son optimistas de cara a unha finalización destas 4 jornadas. Se non fóramos optimistas non seríamos sindicalistas. Moi buena esa frase, la verdad que así. Claro, evidentemente, e a nosa disposición é sempre a de negociar de boa fe, absolutamente sempre, incluso con patronais, digamos, que amosan este despotismo coas persoas traballadoras. Finalizamos esta entrevista, este espacio abierto. ¿Qué mensaje le gustaría transmitir a la patronal o a los ciudadanos? Ben, a patronal saben perfectamente o que teñen que facer, é dicir, son xente moi estudiada e moi preparada, saben perfectamente o que teñen que facer e saben perfectamente o que provoca, as reaccións que provoca na nosa parte, na parte social, según que ofertas e según que disposicións a negociar. E polo outro lado, pola parte da cidadanía, simplemente, pois o que dixen antes, que se vistan nos zapatos da xente que traballa neste sector, que teñen xornadas maratonianas, condicións de traballo cada vez peores e un salario que pouco a pouco se achega ao salario mínimo interprofesional. Xavier Rodríguez, ha sido un placer poderle haber tenido esta noche aquí. Esperemos que haya avances con la patronal, que se lleguen a esos acuerdos, porque beneficiaría tanto a los trabajadores como a los usuarios y probablemente, pues a lo mejor también se mejore pues ese servicio que hace que también tengan que quedarse en la calle o en los autobuses. Muchas gracias y mucha suerte en las próximas jornadas. Gracias a vos, boa noite. Y gracias también a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Antes de finalizar, recordarles que pueden seguirnos a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o en la Radio Metro FM. Recuerden, en la 90.6, que pasen una feliz noche.